Pechábamos o 2025 con ese récord histórico de peregrinaxe inmellorable e parece que a cousa pinta ben de cara a este ano novo tamén, compañeiros, non? Pois sí, o Camiño de Santiago é un xeito de empezar de cero, outro xeito de empezar de cero, pero 12 é o roscón de reis. Así que collan papel e boli na casa porque imos aprender a facer un roscón de reis caseiro coa reposteira Noelia Cantó. Hola, Noelia. Hola, que tal? Como estades? Que é o que temos que facer primordialmente para que nos saia un roscón estupendo? Primordialmente darlle moito cariño, eso como digo sempre. Nos cariño non tiñamos e puxemos de amor, se che Puxemos de vale. amor, veña, vamos. Jaime, dale! Jaime, non estás o que tens que estar. Pero que temos aquí un pinche e iso tamén Sí, sí, eso contará. vale moito, Mira, vale xa vou moito. quitar o reloj, Fundamentalmente, paciencia, porque no mundo do Fundamentalmente roscón paciencia, hai que deixar Sí. repousar, non? E iso é o que marca a diferencia. Eso que hai que ter moita paciencia nese momento e deixar os seus tempos, como digo sempre. De todas formas, hoxe trouxemos unha receita moi sinxela para non ter que estar tanto tempo ni tantos días facendo, para que todos podamos facela na casa nestes 2 días que temos todavía de margen para poder... Vale, Empezamos, pues, sí, ¿no? ingredientes, Veña, vamos. porque esto sería a masa principal, ¿no? Para Esa facer sería esta a masa, xa. ingredientes. Vale. Teníamos fariña de forza, Sí, levadura, neste caso temos seca, podría ser fresca, vale. azucre, o bonteiro, mel, moi importante, Anda, mel, non e sabía. manteiga. Nos usamos manteiga sempre. Estamos vendo aí as Vale. proporcións, vale? As cantidades exactas en pantalla para que tomen boa nota, porque isto quererá o seu tempo, pero as proporcións tamén deben ser importantes Moi para que salga importante, ben. sí. Sobre todo a manteiga, explico por que tamén, porque a manteiga vamos a conseguir unha amiga moito máis esponjosa, vainos a durar un pouquiño máis. Ese é o truqui, non? É o truqui, Vale, un vale. dos tips que vamos a dar hoxe. No é truquis. Oxe, no é truquis manteiga, Moi vale. importante tamén, xa sei que se conto con un pinche que ten uns brazos fortes e non é, pero Sí, mellor fariña de ter- forza e David tamén ten a súa. mellor ter unha batidora con un brazo que teña un gancho, vale? Non varillas, simplemente un vale, gancho. vale. Moi sinxela a receta. Despois de ver xa os ingredientes, faríamos un primeiro paso, vale? Que sería mezclar todos os ingredientes coa mitade da manteiga. Integrar, non? Todo. Integrar todo ben, Vale. amasamos unhos 5 minutiños ben. Haberá que amasar aí un pouco ou que? Este sería o resultado final, Este pero podemos resultado. estar, podemos Este estar, resultado. podemos estar. Este sería para que veas a xente como tenía que quedar a nosa... Este estive a eu nosa traballando, masa. levo toda a mañá. Sí. Me perdoa. O sea, é grande, estou non tapando carmas. Espera, para que se vea eso como poñer a moeda. Claro. É grande, mire, Claro, mire, é que que se o non. ven camán de David parece que para unha persoa sola e non, eh? Que boa manicura leva. Sí, non? sempre. Ela é estupenda, vale. Vale, o primeiro paso. Ese paso teníamos que deixalo reposar. Tanto. Vale? Pois depende do calor que tenemos Non na me nosa digas casa. depende. Non facemos con depende. Mais ou menos, un Mais ou menos que tempo doble o seu orientativo. tamaño, 2 horas, 3 horas, Ah, vale. vale? 2 horas, Sempre 3 horas, dependendo nun do sitio tamaño. quente, ben tapadiña, deixamos repousar. Hai problemas se deixamos de máis? Sí, temos vale. que estar un pouco atentos, é Vale, como un vale. bebé, temos que estar un pouco Vale. atentos a él, vale? Despois, cando vexamos que xa ha dobrado o seu volumen, volveríamos a amasar xa a outra metade da manteiga que temos. O sea, que ao final leva toda esa manteiga. Sí, que rico. efectivamente. Volveríamos a amasar ben e chegaríamos a este punto, que sería a nosa masa final, como tería que ser lisa, que Ese este sería todo o ben aspecto. integrada, vale? E que non se nos... E ahora imos facer a forma antes Vamos de a decorar, intentalo. non? Venga, o sea, vamos a a mí intentalo. ela dixome, tes que facer un burato no medio. Vamos facer, a ver. Que Un burato no medio. Aquí hai moitas técnicas tamén, E hai despois xente ir que así, fai de moitas pasando, maneiras. non? Esta supónse que é a máis sinxela. Pasando así, ¿no? Depende, Pa, pa, hai pa. xente que lle dá outras formas, fan como un tipo bastón, podemos estiralo e enroscalo de feito tamén. Como A de finiño verdade é ten que quedar? Porque ten iso... que ser moi elástica, ves como non rompe como... Mira que ansia lle dou, Digo, da toda a Sí, vida. vaya borrito. Y cambio de dirección. Todo moi preparado para repostería. A ver, tamén poderías facer un corazón, non? Sería un roscón con forma de Tamén, corazón. podemos Mira, aí o test, que non se diga, espérate, corazón, que Agora ten que ir ao cardiólogo, pero... Ollo que amasando con amor ten formato, eh? Este formato, bueno. Iso pode ser. Entonces, Unha vez esto... o teñamos, que quede- sabedes que é unha masa que non se rompe, que é moi elástica, nos deixa traballala ben. Despois de ter feita a nosa forma, poñeríamos xa nunha bandexa. No, Andexa, que ela non sei por qué non confiaba en min e dixo, mellor vou papel de facer unha... forno. Efectivamente. Hombre, quedo, as comparacións son odiosas. Separados al pero, nacer. a ver. Ahora
entendedes por que ela traballa nunha pastelería ou non, non? Vale. Isto é o que mercas e o que te chega a casa. Ben, cando temos este punto... Decoración. Vou vos a dar outro tip. Hoxe temos aquí ovo, vale? Para pincelar. Sí. A min gustame máis facelo con unha mitad de ovo e mitad de nata, as proporcións. De nata, por fora. Nata, dalle un... Nata de cociñar ou nata da Iso por qué? repostería? Nata de repostería no noso caso. 35% de graxa, non? Veña, va. Pero vamos. Pero por que razón, non é? Gústame máis, non queda tan tostadiño, o color é moito máis homogéneo, a nos gustanos máis. E intégrase ben o ovo coa nata, sí, o Sí, sin remexer e problema tal, ningún, sí. podedes botalas O sin sea, é unha problema. cuestión si mezclamos. estética, non é unha máis cuestión de que Pois lle isto vaya é a cortar trucazo, nada. non por Vale. nada, pero Levamos isto non lo dous sabía xa. eu, xa levamos 2 truquis en nada. Entonces, Vamos pincelar, vale. vale? Pincelaríamos co ovo. Sí, dalle, dalle. Todo Sin teu. medo ningún. Veña. Pum. Non te cortes, todo. Por todos lados. Por todos lados. Que Polo que vexo ti es No, Non fagas tortilla, non fagas Dixeche, tortilla. non das te cortes. partidarias da froita confeitada, porque hai xente que non lle gusta nada esa parte do roscón, non? Depende de que fruta. A min gustame moito a laranxa. Por exemplo, as cereixas a min non me gustan moito. Bueno, tampouco é o mesmo confitada que escarchada. Efectivamente, É que moitos efectivamente. roscóns levan esa Sí, froita non é o mesmo, escarchada evidentemente. tan Justo. doce que hai moita xente a que adorna, pero non lle Así gusta. está ben, non? Veña, Bueno, vamos a dar vou unha dar probada. un amor truquiño que é que a fruta confitada poñela sempre no cubo da basura. Gracias. No, Moi importante. Moi E importante. as dúas Españas, Claro, os que lle gusta a clarísimamente. fruta Moi confeitada e os importante que non. que non nos podemos olvidar do Ai. rei e da fava. E da fava. Moi Pero importante. sempre envoltos nun papel especial Sí, para sí. poder fornealo, non? Efectivamente, nos sempre utilizamos estas cousiñas que estén ben envoltas para que non se mezcle con Bueno, esos recordamos la ingredientes. tradición. Se che toca a fava, tes que pagalo roscón. Eso E se es. che toca o rei, pois estás corrado Estes son. para o resto do ano, cando menos, non? Pero Non sei se tradicionalmente, na antiga Roma, que se che Vamos, tocaba Luis. a fava, quería dicir que eras unha persoa afortunada, Afortunada, non? sí. Por iso precisamente podes pagar o roscón porque es afortunado. Sí, antiguamente ese era o máis coñecido, sí, pero ahora mismo se te toca a fava, tes que pagar. o A roscón. poquinar, toca Bueno, que poquinar. estou nerviosísimo. Vale, Está veña. pintado solo Tes por que riba. meter entera. a fava ao rei. Integralo. Se non lle metemos non temos... E isto faise sempre do Pero mesmo isto é mellor xeito. por debaixo, non? digo eu, sí. Claro, porque non hai moita trampa. Pero sempre se fai, é dicir, sempre Así. está un máis ou menos en fronte do outro ou isto Pero Eso é a depende? gusto de cada quen. Non vexades, non vedes onde vai. Non, porque senón, se algún pasan moitas casas, alguén tocalle o rei e os cachiños colindantes non os quere ninguén porque din, o sea, quero está. claro, xa está, Xa está. digo, pois o de enfrente non o quero que vai estar aí a fava. Non, isto é aleatorio. Aleatorio totalmente. Todo Como pode acabo de ser. facer eu agora. Vale, Moi vale. ben. Entonces, ahora espolvoreamos o Canto azúcar. botamos? A gusto tamén. Eu son moito de azúcar. O sea Pois que dalle. Vamos a ser generosos. Vale. Claro, que eu se lle boto un puñadiño de azúcar. Mais ou así Así, está? Así estaría ben, penso eu. Vamos a colocar a laranxa. Moi vale? ben. Vamos a poñer Vemos, catro Noelia, que enfrentadas. David estáse tomando o seu tempo, como Sí, sí. é normal, Ao pero final- ti cos encargos que tes, entendo que irás un poquinho máis lixeira, porque cantos roscós podes facer por Nadal? Entre 400, 500, 500, máis ou menos. Nós non somos tampouco... Gusta, chico. Non, Ah, sí, claro. estou traballando e non podo comer. Esa é a excusa. Non nos gusta tampouco coller a borbotón porque somos un obrador moi pequeno Claro. e queremos facer as cousas Ben. ben. Entonces preferimos, priorizamos sempre calidade, que chegamos a casa ben feito, que non cantidade. Vale. A froita confeitada sería como as xoias da coroa, Sí, non? é Que que- supón o roscón. Que nos falta, non é? Porque Faltanos outro tip que vou a dar. A min Ala, outro truqui. Gústame moito o picadillo de almendra. Penso que lle dá un toque moi rico. Bueno, pero e- eso xa é un pouco opcional, eh? E hai outro truque que nos contaches antes que ti a veces a fruta poslle despois de pasar polo Sí, forno. sí, a min tamén gústame máis que non metela sala no forno, gústame máis despois como está naquel roscón, por exemplo. Para que non quede tan crocante, Hai que digamos. probar. Efectivamente. Moi E ben. así xa estaría preparado para Así xa entrar estaría, ao forno. saltaríamos e meteríamos no forno uns 12 minutiños, 15 minutiños. Mirade a máxia que vou facer, amigos. Eu meto no forno. Méteme un sonido de maxia, Jaime. A maxia da tele. E saco a do forno. Ai, Aí que está. ben me quedou. Aí está. Pasa o tempo, non quen anda aí, É que cando pasas ben. Claro, como pasa o tempo?
Esto sería. Un artista. Quedouche estupendamente, Un artista. Que maravilla. Este sería o Pois mira, resultado. están a tempo aínda de facelo na súa casa, se lles fai ilusión. Tamén é unha receita que poden facer cos cativos, pois agora que non teñen cole, para que estean entretidos. Iso sí, se non queren levar todo este traballo, recomendadísimo que conten con Noelia, non sei se ainda poden facer encargos. Hasta mañán por la mañán. Hasta mañá por la mañá. Así que xa saben, apuren, que logo todos son choros. Moitísimas grazas por estar con Moitas nós gracias a vos aquí, por recibirme como abriéndonos o sempre. apetito. No, un Gracias, placer como gracias. sempre. Moitas grazas. Un placer alimenticio. Sí, señor, que pintaza, que Cando pintaza. queres un pinche sabes que... Nada,